Pouco antes de finalizar as clases na xornada de onte, o transformador eléctrico situado no interior do recinto do Colexio Barcelos incendiábase como consecuencia de varias explosións. Os alumnos tiveron que ser desaloxados e a zona quedou sen suministración. Os pais foron informados e os servizos de bombeiros e a policía local achegáronse para atender o incidente. Foron varias explosións, foron 10 ou 12 explosións, sacaron os nenos do colexio, levaron ao colexio Álvarez Limeses. As explosións foron fortes pola magnitude, bueno, pola magnitude que se viu, e tamén para os nenos, que ademais hai unha aula de música que está fronte ao transformador, con nenos de 3 e 2 ou 3, bueno, 3 e 4 anos, non? Pasadas as 3 da tarde, tras unha primeira intervención dos técnicos, a suministración era restablecida e retirábanse os servizos de emerxencia. Horas máis tarde, a empresa auxiliar de Fenosa intentaba acceder de novo ao recinto para cambiar o equipamento danado, momento en que pais e nais dos alumnos do centro intentaron impedilo. Enseguida pusémonos a funcionar todos, a facer un pouco piña para solventar este problema, porque coidamos que non se vai arranxar simplemente cambiando o transformador por outro. Y entonces pues, fue cuando nos empezamos a comunicar un poco entre todos y realmente decir que si lo que hacíamos era dejar que accediesen a arreglarlo, era más complicado después la retirada, ¿no?, que es realmente lo que estamos pidiendo. Amosaban así a súa oposición a que o transformador permaneza nas instalacións do colexio, despois de anos reclamando o seu traslado. Máis ou menos 3 décadas levamos, 30 anos casi, con reclamacións, coas actas dos colexios, dos consellos, denunciando pois eso, pois a mala ubicación deste transformador que dá a luz a máis de, bueno, casi 2000 vivendas e locais de Pontevedra, non? Y sí que se pidió, no sé si el último, hace 1 o 2 semanas, no puedo decirlo realmente con exactitud, pero sí que es algo que realmente desde el colegio se ha intentado, porque bueno, pues muchas veces tú pasas y dices: ¿qué hay ahí? O no te fijas. Tras conversas co alcalde e o delegado territorial de Fenosa e ante o compromiso destes de buscar unha solución, decidiron permitir o acceso aos técnicos. Accederon, ¿por qué? Porque hubo una comunicación directa con el alcalde de Pontevedra. El que sí que se presentó aquí fue el director territorial de la empresa, de Fenosa, y entonces pues, parece que se llegó a que sí, que se iba a subvencionar, mitad uno, mitad otro. Esta mañá continuaron as conversas e xuntanzas, que remataron co compromiso de facer o traslado do transformador. Acabo de tener una reunión con Carmen Fouces, sí, y bueno, un poco nos confirmó lo que ya el alcalde ayer nos había dicho por teléfono y bueno, venía pues para ella confirmárnoslo de palabra también. Confirmar que se van a comprometer a... Sí, no, que se comprometen, no que se van a comprometer, que ya se han comprometido y que, bueno, que están tramitando de la manera más rápida posible la ubicación del transformador. Interveñen moita xente, non é o Concello solamente, o Concello non ten competencia nin en educación, nin sobre suministro eléctrico, nin sobre nada de nada. O que si vamos a comprometer, e comprometín eu diante dos pais e diante das nais e diante da dirección, é que nós íbamos a exixir a Fenosa e a colaborar ao máximo desde o Concello para que se resolva o problema e que non haxa perigosidade para nadie. Entre as opcións que se barallan está a de aproveitar as obras de reforma urbana na rúa Rouco. Nos han hecho en principio un compromiso de que cuando levantasen la calle de Rouco, pues sí que iban a intentar soterrarlo o sacarlo de aquí, pero bueno, a veces los acontecimientos se precipitan pues por las circunstancias y lo de ayer pues precipitó el que sí, ahora sea una cosa pues mucho más inmediata. Enseguida se iniciarán os trámites e estudos técnicos para reubicar a instalación.